Pois o collo da miña infancia era prácticamente unha aldea. Pois había... Eu nací nesta casa. Esta casa está reformada, pero nací aquí. Entón eran vivendas individuais, moitos campos de cultivo, incluso había unha pequena devesa, que íbamos a xogar ali moitas veces, e había como dúas collas, a colla de arriba e a colla de abaixo. Entón, que estaban un pouquiño divididas, pero bueno, porque a colla era grande. E entón vivíamos como un pouco como no rural, non? A pesar de que tiñamos todo moi cerca, había o tranvía. Eu recordo o tranvía, eu iba a escola ás travesas, pero iba no tranvía. E entón, pois vivíamos así, como moi no rural, pero ao mesmo tempo tamén cerca todo. O sea, que era moi cómodo de vivir aquí, con todo o que conleva, pois, vivir no rural. Cando veu o polígono, que se estableceu pois, no anos 60 e tantos, creo que foi, pois, claro, rompeu esa dinámica, porque realmente o polígono colleu hasta esta rúa, desta rúa para lá, todo. Entón, meus avós tiñan moitas terras por aí, incluso tiña un tío que tiña unha casa do lado de lá que ya levou o polígono, e quedamos os daqui, os desta zona. E entón as terras, como comprenderás, foi na época franquista, pagaron a unha miseria, unha verdadeira miseria, era expropiación forzosa, e os propietarios que tiñan casas, pois ainda se fixeron esas casas da Caixa de Aforros que están agora na Avenida Castelao, e foron a vivir aí, os que vivían aquí, os que tiñan a súa casa aquí, e unha xente hasta morreu co disgusto, porque foi moi duro, foi moi duro. Ademais, viñeron as máquinas, e aquí cerca había unha finca, que era dunha familia así, moi ben de Vigo, e tiñan uns caseiros, e os propietarios dabanlle vivenda, indemnizaban, pero os caseiros non llevaban nada. E os caseiros non se quixeron ir, e a Guardia Civil e quitou as tellas do tellado. Foi terrible. O sea, foi moi traumático. Eu tiña amigas que vivían do lado do camiño, que de repente xa non as teño, entendes? O sea, foi unha ruptura total. O sea, as miñas amigas que vivían ali tuveron que marchar. E entón quedamos solo os do lado de aquí. E foi realmente, foi bastante traumático. Logo que ademais que viñeron as máquinas e levantaron todo. E entón levantaron todo, e aquí empezou a chover e había un lamal que non se podía casi nin andar. E meu pai tiña un taller aí debaixo. E meu pai tuvo que demandalos porque non podía pasar as cousas que lle traían. E entón, sabes o que fixeron? Puxéronos un camiño hasta a nosa casa. E o resto non. Bueno, foi moi duro. Morreu xente co disgusto, porque eu coñezo o caso dunha señora que tiña unha casa nesa zona, colleu o polígono, colleulle a casa, e entón intentaron facer outra un pouco máis cerca de Alcabre, un pouco máis a zona do que hoxe este barrio novo, non? E ampliaron o polígono, porque o polígono tuvo dúas fases, unha primeira e unha segunda, e na segunda, na ampliación da segunda, colleronlle a segunda vivenda que estaba facendo, e morreu co disgusto. Porque a xente daqui era, moita xente, non é que se dedicaran estritamente ao campo, pero sí que había moita xente que tiña non como ocupación única ao campo, traballaban en distintas fábricas. Aquí había, sobre todo, as fábricas de conservas, había Refrei, os asteleiros, e despois veu Citroën, e Citroën xa cambiou todo, claro. A Citroën foi o cambio radical da cidade, porque entón isto empezou a medrar, e foi cando empezou a vir a xente sobre todo da zona interior de Galicia para aquí. Isto foi realmente así unha agresión terrible, porque primeiro aquí é que nos dividiu o barrio, o sea, hai unha parte do barrio que desapareceu e desapareceu de golpe, e entón foi unha ruptura tremenda. E despois, pois, que os edificios que se fixeron foi en plan salvaxe, o sea, que foi unha expropiación forzosa moi salvaxe, que entraron as máquinas a trollo, levantaron todo e empezaron a levantar eses edificios, e non tiñamos ningún tipo de servicios nin nada. Foi unha época moi dura e moi reivindicativa, pero foi dura, non había nin cafeterías, nin tendas, non tiñamos absolutamente nada. A parroquia, que se instalou máis tarde, foi a que un pouco fixo de núcleo aglutinador, e a partir de aí formáronse grupos, empezamos a reivindicar, e afortunadamente conseguimos a Bouza. O lema era Bouza e nosa, e efectivamente foi unha loita moi bonita.
Música